Xoves europeo, Celta de Vigo, na seguinte rolda da Europa League en oitavos, o Celta de Giraldez, despois dunha nova vitoria en Balaídos. O Celta xogou 3 partidos esta tempada en Europa fronte ao PAOK de Salónica e gañou os 3 partidos hoxe cun gol de Viliot Svedberg, que viu moi ben un partido un pouco máis complicado do que eu realmente agardaba, porque tendo en conta como o Celta xogou na ida, eu agardaba un pouco máis de control de balón do Celta e que o gol chegase un pouco antes, pero tanto dá, porque o que importa é que o Celta supera o PAOK de Salónica no global por 3-1 e está xa entre os 16 mellores The Last 16 que den aquí nos Estados Unidos, os 16 mellores, os oitavos de final da Europa League. Para comentar este partido e a clasificación e celebrar como merece estes resultados maravillosos de noites europeas do Celta, temos ao outro lado da liña, en Lund, en Suecia, a 5 grados de temperatura a estas horas, o noso amigo, colaborador do Bar Celeste e celtista, o Cumbias, Joaquín Avellán. Que tal, Joaquín? Como vai todo a celebrar esta victoria do Celta? Que tal, Antón? Un saludo a todo o mundo. Eu creo que eu era moito de xoves na universidade e agora estou empezando a ser moito de xoves nesta tempada 25-26 co Celta de Vigo xa metido como decías, nos Sweet 16, ¿no? Que sí, sí. Exacto, pues son 16 mellores equipos da Europa League, nun partido que xa vimos a comentar hoxe, e nada, unha aperta a toda a familia do Bar Celeste, a todos os celtistas. Creo que temos que estar moi orgullosos e moi contentos por este equipo, porque fixo un bo papel nesta primeira rolda. O objetivo que tiñamos todos para dar por, bueno, non satisfeitos, pero para non facer un ridículo en Europa League, pois era pasar de grupo e polo menos chegar á rolda dos octavos de final. Así que playoff superado. Agora, pois, parece que van vir uns retos máis importantes, pero que era moi importante gañar hoxe, Antón. Era moi importante pasar. Importantísimo, e ademais pasando despois de gañar os 3 partidos que o Celta xogou fronte ao PAOK nesta tempada europea. En Balaídos estaban varios dos colaboradores habituais do Bar Celeste. Estaba Fernando, Antonio, estaba Jorge, estaba Susi, tamén estaba, penso que Marta tamén estaba, e Martín, que veu ou foi, podemos dicir mellor, porque eu non estou en Vigo, pero foi a Vigo especialmente para este partido. Eu vivino aquí na televisión a través de Paramount Plus. Joaquín, como viviches ti esta nova vitoria do Real Club Celta aí en Suecia? Pois, bueno, foi un día, a verdade é que foi un día curioso hoxe para mí. Foi un día moi duro en canto a nivel laboral, poderíamos decir. Moitas horas traballando en Malmo, que é unha cidade, bueno, non unha cidade especialmente grande, non é un pouquiño máis grande que Vigo, unha cidade moi caótica e tienen que facer unhas cousas ali. Hoxe traballei, por certo, con unha compañeira grega. Comentei un pouco, bueno, o meu equipo de fútbol, tal, non sei, pero nada, non era moi aficionado ao fútbol e non coñecía moito do PAOK de Salónica. Pero ti estabas un pouco preocupado, non? Polo partido, estabas un pouco nervioso, como non querendo pensar que o Celta puidese non clasificarse para a vindeira rolda. Sí, eu estive con esa sensación de que non quería que levar ese disgusto hoxe, non? Como dixen, tive un día así moi atareado no laboral e tal, e cando pensaba no partido pensaba un pouco de, non medo tampouco, pero un pouco de preocupación. Non quero que este proxecto de final teña máis fracasos esta tempada, aparte da Copa de Rei, que sí que podemos estar de acordo que foi un pouco decepcionante, ou bastante decepcionante, e tiña ese medo no corpo de, se marcan un gol e tal, pero bueno,
Non sei se estarás de acordo, Antón, que un equipo que non tira a porta en 95 minutos non estivo demasiado preto o PAOK Tesalónica de remontar a eliminatoria. Non, estou totalmente de acordo, e ademais é que a primeira parte e a segunda parte foron bastante diferentes. Na primeira parte sí que o PAOK quixo ter o balón, certo que o Celta tivo máis posesión tamén na primeira metade, pero o PAOK sí que houve momentos desa primeira metade nos que moveu o balón, fixo que o Celta correse un pouco detrás da pelota, pero realmente, como ti dis, sen chegar con perigo prácticamente en ningún momento ás inmediacións da portería de Radu. Non conto realmente nesa primeira metade case que ningunha ocasión clara de gol dos gregos. O Celta sí que tivo algunha ocasión, un disparo de Vecino, por exemplo, que estivo ben, pero, bueno, a primeira metade, dende o meu punto de vista, tivo pouco interese. Se comparamos a primeira metade deste encontro coa primeira metade do partido en Grecia, pois evidentemente a ida foi un partido moito máis interesante. Como viche o Celta nesa primeira metade? Estabas algo preocupado debido a que o Celta chegaba ao descanso cun empate sen goles, ou tiñas fe porque vías que o equipo grego non chegaba realmente arriba con perigo? Sí, bueno, eu entendo a primeira parte, a miña lectura que o Celta xogou co marcador, non? Sabía que iban como xogaron como se fosen un cero, non? O PAOK que era o equipo que tiña en principio que intentar dominar o xogo, ou ao menos ir arriba, empurrar, intentar remontar esta eliminatoria, e o PAOK dunha forma, eu creo que bastante inteligente debido á diferencia de calidade entre os plantéis, propuso un partido de longo, un partido no que querían que se decise todo nos últimos minutos, nos últimos instantes. Cheguei ao descanso con unha certa tranquilidade, porque é certo que o PAOK, pese a que non lembro, como ti decías, ninguna ocasión clara, tivo un par de aproximacións, case todo por xogo parado, porque o equipo grego notouse que faltaron os seus mellores xogadores ou parte deles, porque non tiñan ninguna capacidade de xerar xogo. En canto, non lembro ninguna xogada na ida nin na volta no que o PAOK enlazara 5 pases de calidade. Entón era moi xogo directo, que ali estivo, podemos falar logo del, moi brillante Karl Starfelt, pero un Celta, bueno, digamos que quizás un pouco coa presión do partido e como era o equipo que tiña algo que perder, non era doado para o Celta arriscar, non era doado romper liñas con pases, intentaban xerar moito fútbol polas bandas, Carreira e Javi Rueda, pero, bueno, un Celta que non me disgustou, pero desde logo que non foi o brillante Celta dos primeiros 45 minutos en Tesalónica. Sí, eu tiña... a mí o que me preocupaba do partido era precisamente esos primeiros 15, 20, 25 minutos, non? Nos que eu agardaba que o PAOK puxese moito máis xogo, moita máis calidade, moito máis interese en chegar arriba, porque pensaba que esa era a intención do equipo grego, tratar de empatar o antes posible, pero penso que tes ti razón en que se vemos o partido agora que xa rematou hai uns minutos e podemos analizalo con tranquilidade, bueno, con certa tranquilidade, pero con moita ledicia por ese resultado, esa clasificación, pois sí que eu vexo que tes razón en que o PAOK xogou o partido prácticamente como se o resultado fose 0-0, tentando gañar por un gol nos últimos minutos e forzar a prórroga, non? Eu non quero de ningún xeito menospreciar o equipo grego, pero é certo que lle faltaban xogadores, faltaballe calidade tamén, e realmente sobre o papel e tamén nestes dous partidos penso que sobre o terreo de xogo se viu que o Celta é hoxe por hoxe un equipo que está por riba do PAOK de Salónica. Non funcionou ese plan de xogo, pois porque os gregos non chegaban arriba con
claridade, e o Celta realmente, tanto cando tiña o balón como cando non o tiña, sí que foi capaz, eu penso que sí que foi quen o Celta de domear o encontro, non? Xogar co reloxo, xogar co resultado, e non sufrir realmente en ningún intre, que é o que a min realmente me alegra, máis aló de que fose un bo partido, un partido non tan bo, un partido un pouco máis aburrido, pero sí evidentemente o Celta na primeira metade e en gran parte da segunda metade eu penso que tivo prácticamente o partido controlado, non? Sí, eu teño que decir que eu este tipo de partidos de eliminatoria podemos falar de esa etapas avanzadas de Copa do Rei ou está pasando agora que en Europa League pasou na anterior Europa League do Celta en 2017. Eu vivo este tipo de partidos con moita intensidade e entón para min este tipo de partidos nunca van a ser aburridos, ¿no? Cada pequena acción, cada lance, cada saque de banda que gaña o Celta, cada pase, cada pequeno acerto para min é heroico, non? Cada erro é catastrófico. Entón, como vivo con esa intensidade dos partidos, non tive nin tempo de pensar se o partido foi máis ou menos. Xa digo, por exemplo, eu quero mencionar a figura de Matías Pecino. Pareceme que fixo un partido ben, notable, pero tivo un par de accións aéreas gañadas, de balóns soltos, de distribución e tal, que eu xa estaba pensando a Matías Pecino, o novo Turella ya, sabes? Moi emocionado co partido. Sí, moi emocionado co partido do uruguayo e o mesmo con... Bueno, é iso, non? Son partidos que saben diferente. Por exemplo, un partido en Liga, sí que eu, por exemplo, que intento, vamos, veo, vamos, non me perdo ningún partido, non? Pero en partidos estes vivo con unha certa intensidade que non me permite tampouco aburrirme en pensar se o Celta está facendo demasiado ben. Eu vivo cada xogada como algo que pode cambiar realmente tampouco a miña vida, non? Porque tampouco mañá vou me levantar a mesma hora e vou traballar no mesmo sitio, non? Pero sí que este tipo de partidos afectame a nivel diferente. Entón, a mí pásame, non me quero poñer na pel dos xogadores, non? Pode ser decir, pues que fallo este ou aquel nun partido destas circunstancias. Bueno, pero que é normal. Son partidos dunha tensión diferente. Ainda así, creo que o partido de Celta hoxe foi un partido bon, un partido serio. Creo que sen xerar unha cantidade increíble de ocasións foi superior ao Pau de Salónica. Sí. E mereceu a victoria. Xa digo, o primeiro partido, a primeira parte, o xogo moi enfocado polas bandas, e na segunda parte, con a entrada de Miguel Román, Celta que encontrou máis espazos polo centro. Encontrou a menudo bueno, tampouco que tivera a Iago Aspas un partido brillante, non? Pero bueno, cando aparecía Aspas que cambiaba a orientación do xogo e que aportaba algo de lucidez. Así que bueno, eu xa o comentei antes, pero moi contento co resultado de hoxe, que creo que pon o Celta no sitio que merece no mundo europeo. Ademais, dis de Iago Aspas que non tivo un gran partido, pero é o xogador que sempre tenta facer cousas. Na primeira metade, a min pareceme que a súa presenza foi moi importante, non decisiva, porque non chegou a marcar, pero sí que fixo algúns pases en profundidade moi interesantes. Chegou a rematar nunha ocasión un disparo que golpeou no propio Swedberg, que se meteu por aí polo medio. Non estaba contento Aspas con iso, pero penso que malia que non foi un partido excelente de Aspas, pois é unha presencia que nestas citas europeas, nestes partidos nos que un precisa ter un xogador de calidade, de experiencia como a él, pois non defrauda, non nin moito menos foi o MVP, nin nada así, pero penso que a súa aportación é a serenidade que aporta, sobre todo o saber facer que ten, esa visión de xogo, iso non o perde nunca o noso amigo Iago Aspas. Bueno, a min gustoume a súa actuación,
bueno, en xeral, penso que o Celta xogou un partido serio, non? Un partido para pasar a eliminatoria, que é do que realmente se trataba. Cando eu falo dun partido aburrido, falo un pouco máis de se o xogo foi máis ou menos vistoso, ese tipo de cousas, pero, por suposto, a intensidade coa que se viven estes partidos é unha intensidade realmente enorme. Falabas da entrada de Román na segunda metade. Como cambiaron as cousas dende o teu punto de vista, Joaquín, neste partido na segunda parte? Bueno, na segunda parte, tanto porque o Celta é certo que saiu a presionar bastante a salida do Pau. Eso dificultou moito que o Pau tivese o balón, non o fixo na primeira parte ni na segunda, pero eu creo que o Celta estivo quizás máis intenso coa presión na primeira. Na segunda, xa a partir do minuto 60, costou un pouco. Logo encontrou rápido o gol, e a partir do gol do Celta todo foi vamos, costa abaixo, pero sí, eu creo que a entrada de Miguel Román aportou, porque tiñamos un medio campo bastante físico, con Ilais e Matías Vecino. Ás veces era incluso Ilais quen se quedaba facendo de pivote, era Matías o que se descolgaba, facendo o tiro que contábamos antes. Miguel Román o que aportou foi esa creatividade, ese mediocentro creativo que era o perfil que botábamos de menos. Pois Miguel Román aporta eso moito máis. Estou lembrando un par de xogadas moi brillantes que tuvo abrindo a banda, se non lembro mal, a Javi Rueda, encontrando Aspas. Fixo, ainda non sei se lembras, Antón, unha xogada que creo que abre a banda Javi Rueda, que atopa o carrileiro bastante solo pola banda, pero tiña un pase Aspas que estaba totalmente libre de marca no centro, e unha mágoa, pero a xogada foi boa igualmente. E a partir de que entrou Miguel Román, o xogo Celta subiu un nivel de circulación, e ao final o Celta, a base de pisar campo do Pau, e de intentalo, e non dun xeito brillante, pero un xeito insistente, un xeito tendo o control do partido, atopou o gol nunha recuperación tras unha boa presión, unha boa xogada de carreira que fixo un gran partido, e unha moi boa deixada de Borja que permitiu o gol de Svedberg, que é un xogador indescifrable, William Svedberg. Sí. Ten momentos en que parece un nivel por enriba do plantel, e ten momentos en que parece... É un xogador moi difícil de evaluar, William Svedberg. No mesmo partido hoxe, por exemplo, no momento en que Aspas tira, tapa o tiro o capitán, ali unha xogada que non se entendeu ben. E logo marca un gol cunha definición inaudita. O sea, eu poucas veces vin un xogador definir con ese pase a red, con esa tranquilidade. Sí, fixo parecer sinxelo, Joaquín. Parecía que calquera podería meter ese gol, pero é moi difícil de marcar. É moi difícil o que fixo Svedberg. Non só a definición, o control tamén. É dunha calidade excelente. É un xogador que xoga pola banda e que non ten demasiado ten regate, non? Pero non un xogador demasiado rápido. É un xogador máis de un, dous toques, pero non un xogador que faga moito dano no espazo, non? Un xogador máis de inteligencia, de aparecer, de ser un xogador máis, digamos, definitivo no partido que para mí a palabra, Joaquín, para definir a este Svedberg, digo a este Svedberg de agora, non? Destes últimos meses, destes últimos 2 anos, máis ou menos, é impredecible, non? Non sabe con que Svedberg se vai a topar, e ás veces dame a sensación de que esa é parte, ou esa cualidade é parte do seu atractivo, non saber o que pode chegar a facer. Pode facer as cousas máis increíblemente terribles, pero tamén as cousas máis maravillosas, como ese pase a gol dunha calidade e, sobre todo, dunha elegancia impresionantes, non? É que é unha xogada extremadamente elegante, extremadamente fría, nunha eliminatoria de Europa League, que o equipo tampouco iba a decir que estaba sufrindo, pero necesitaba o gol, non? E ocurrese facer unha definición que, vamos, que non ten ningún tipo de sentido. Non
non sei, é un xogador moi especial o Billy Sweatberg. Tamén tivo unha xogada na primeira parte, non a lembro ben, que eu pensei, este Billy que é moi bo, que ten moita calidade. A mí o que máis me gusta de Billy o Tantón, comprando, estado totalmente de acordo, un xogador impredecible, é que ás veces pasa moi desapercibido nos partidos, que ese é o seu problema. Que ás veces Billy xoga, vas no minuto 40 e non tocou un balón, pero que logo, claro, no 42 toca un balón e cambia o partido. Ese é Billy Sueldo. Pero para min o que me gusta, que estou vendo que este ano e tamén o ano pasado, é que o compromiso non é negociable. Billy era un xogador como pode pasarlle quizás a Hugo Álvarez, veces que ten unha lenguaxe corporal que non é, por exemplo, o Jutglà ou Borja Iglesias cando presiona, non? Como que pense que se esforzan moito, que corren e tal. Billy era un pouco, non vou decir vago, porque tampouco é a palabra vago, pero é un xogador non tan comprometido como agora, que agora hai a presión, cubre, cando ten que cubrir o lateral do equipo rival, acostuma a facelo bastante ben. Bueno, por lo menos que o esforzo non é negociable. A partir dese esforzo, que é un mínimo para ser titular neste Celta de Vigo, pois ás veces ten esas aparicións, esas genialidades, porque non teñen outra palabra, porque ninguén outro pode facer do equipo, que permiten pois unha xogada de que o porteiro do Pau estará dicindo que levo non sei cantos anos de profesional e este é a primeira vez que me marco un gol así. Que é moi raro, xogadores moi especial. Eso é moi boa deixada de Borja Iglesias, por certo. Sí, que Borja Iglesias, mesmo cando non está nun dos seus mellores momentos, sempre ten presenza, sempre participa, sempre ten intención de facer cousas ben, e sempre está aí, non? Entón, é un xogador que marca goles, pero tamén dá goles, tamén ten visión de xogo, mesmo cando non está pois no seu mellor momento da tempada, non? Sí, está un pouco fallón, xa le vamos comentando, pero hoxe gustou o partido do Pan. Sí, a min tamén. Este bo tiro de temporada do área, moi bo gañando balóns, moi bo. Vénselle a Borja, ainda cando está fallón, vénselle que entende moi ben o fútbol. Ti podes ver como se asocia as ideas que ten, o tipo de xogadas, como intenta que xogar rápido, a veces de espaldas, facer a parede e tal. É un xogador que entende moi ben o fútbol. Hoxe foi definitivo nesta boa asistencia que permitió esa definición de Sweatberg que por supuesto acaparará todos os adjetivos e a xogada do partido, pero dunha boa deixada do dianteiro celeste que está pasando unha gran tempada, na que, como ben decías, non... Bueno, digamos que estivo máis inspirado nos primeiros meses da tempada. Sí, estou de acordo e ademais, bueno, ese gol de Sweatberg, ese 1-0 xa puña distancia entre o Celta e o PAOK, non só nos xogos, senón no marcador. Eu penso que os momentos de meirande perigo do Celta chegan precisamente despois do gol, non? Cando xa o equipo ve que a eliminatoria está prácticamente sentenciada e en algúns intres vaise máis arriba, hai unha oportunidade clarísima na parte final do partido para el Abdelawi que pasa a rentes do Pau, houve un par de remates aí na parte final que poderían xa ter sentenciado totalmente tanto o partido como a eliminatoria e bueno, o Celta tivo os momentos para min máis doces xustamente despois de marcar ese gol de Sweatberg, porque xa a tranquilidade, non? Esa tensión de se nos marcan un gol temos que ir a unha prórroga e agora xa non é preciso porque teñen que marcar dous, pois eu penso que iso psicolóxicamente tivo moito que ver neste partido. Sí, totalmente. O Celta quitouse moita presión cando marcou o Celta e que de repente a situación saía mellor, o Pau tamén, por suposto, foi un mazazo anímico para eles, o plan de partido que tiñan eles pois verse moi afectado, verse destrozado por eso, entón deixaron máis espazos, tiñan que ter eles máis iniciativa, porque xa non era marcar un gol de rebote, era marcar 2 goles. Entón, bueno, se volverse todos, porque tampouco foi un equipo Pau que incluso con 1-0 e tal, pois volcase arriba e intentase dar balóns
moitas veces, non? Vemos este tipo de partidos, que o equipo desespera, son os centrais a rematar en calquera xogada. Bueno, non, falta un pouco iso todo, pero por suposto, e son máis espacios atrás. Bueno, sí, o Celta que non era demasiado significativo, pero podía ter este partido rematado pues 2-0 con esa ocasión de Jones, con algunha aproximación máis que non se entenderon ben entre Fer López e Lluís e tal, pero bueno, non pasa nada. O importante era, para mí incluso era importante gañar o partido, non pasar un xeito cómodo, porque se pasas empatando, que se xa 0-0, pois non te queda o mesmo. Home, estás contento da Isia é prácticamente a mesma, non? Pero pasando así, pois gañando outro partido máis, por suposto, é máis bonito todo, máis doado. Deixando a portería cero tamén, ese tipo de cousas que máis aló das estatísticas, pois tamén teñen un componente psicolóxico e anímico non importante no fútbol. Ti destacabas, por suposto, a Svedberg, falábamos de Carreira tamén, destacabas tamén a Vecino, a Carl Starfelt. Fálame un pouco de Vecino e de Carl Starfelt, como biches a eses dous xogadores, sobre todo Vecino, porque é un xogador que ten moi boas maneiras, semella que vai ser un xogador importante o que pode aportar, pero evidentemente leva xogado pouco, polo de agora por así dicilo, unha incógnita aínda, non? Sí, por suposto. Pois unhas verbas para Matías Vecino. A verdade é que o seu partido foi bo, o seu partido foi de tranquilidade, foi de xerarquía, foi de físico, foi de... Moi ben, a verdade. Tivo esa boa xogada na primeira parte, que case, bueno, se o disparo, e non tivo unha boa xogada que conduciu e rompeu un par de liñas e tal, e non se conseguiu asociar ben con Borja, pero a idea é moi boa. E para mí un perfil moi interesante. É un tema para falar con Antonio, de feito. Aquí lle mando unha gran aperta. Eu creo que o mercado invernal do Celta, creo que objetivamente xusto decir que demostra ambición. Porque fíxese a Matías Vecino, que por suposto está xogando seguramente ir ao Mundial con Uruguai. Non sei se está retirado a selección ou non, pero bueno, que eu creo que se marcha a Lazio, xogaba ali, que querrá ir ao Mundial ou que por lo menos querrá pois aproveitar estes últimos anos no fútbol profesional a bon nivel. E a fichaxe de Núñez, o lateral do Elche, para ahorrar cartos, e podías agardar ata xuño, ¿no? Cando marche, porque seguramente. Non creo que está pasando un mercado para competir e gañar este ano. Non digo para gañar a Liga, de moito menos, de Europa League, son cosas moi difíciles, e sobre todo a Liga é imposible. Pero creo que o mercado de traspasos invernal demostra certa ambición e gusta ver ese tipo de incorporacións con experiencia, con xerarquía, sabendo como manexar un partido, e aporta un perfil diferente. Porque o Celta agora xa falaremos máis adiante desto, nunha hipotético cruce contra un equipo máis físico que o Pau, que é máis físico que o nivel medio da Liga, ten un centro do campo interesante, porque se queres crear, podes poñer a Vecino e a Román, se queres un pouco máis de mobilidade e tal, podes poñer a Ilaix e a Román, e se queres físico puro, mantener ou gañar balóns por arriba e tal, esa Matías Vecino e Ilaix, que son os xogadores físicos que poden xogar aí, que xogarán no medio campo, dun físico e dunha capacidade de gañar pois eso, balóns por arriba, xogadas disputadas e tal, que aporta outra é un perfil. Eu non vou decir que Matías Vecino sexa un xogador brillante, ou sexa un xogador que vaya a ser definitivo, que sexa un paso pois xigante, non? Pero un perfil diferente. E iso é moi importante telo. Un adestrador como Claudio, tan capaz de adaptarse ao rival, tan capaz de axustar a táctica e ademais de todo o que tiñas, tes tamén un xogador desta experiencia, deste físico, desta calidade tamén, por suposto, que ninguén, outro día debatía con alguén por Twitter, decían que Vecino non tiña calidade. Eu decía, vamos a ver,
Tino xoga no Inter de Milán. Que parecía que claro. vecino. Claro, que viña de xogar bueno, por non meterme con ningún equipo da Liga, viña de xogar do Lund FC. Que Matías Vecino vende xogar no Inter de Milán e da Lazio, o sea, por favor. Sí, bueno, está claro que é un xogador non só de calidade, senón de experiencia, que é o que realmente estaba a procurar o Celta, e penso que ese tipo de xogadores levábamos no Bar Celeste falando disto moito tempo, a necesidade de ter ese tipo de xogadores pois para ter arredor deses xogadores e aprendendo e collendo máis experiencia os canteiráns, non? Joaquín, vouche pedir que saques os auriculares porque penso que o mellor rematará escoitándose mellor sen eles. Imos probalo. Sí? Sí, penso que sí. A ver se agora vai. Escutouse mal aí ou? Non, hai uns momentos, houve uns intres aí nos que semellaba que sí, entón digo, a ver se sen os auriculares. Igual é tema da conexión. Pode que sexa a conexión. Imos tentalo. Vou quitar. E a ver que pasa. Sí, non, problema. Agora estou co altavoz. Vale, penso que agora pode que se escoite mellor. Imos tentar facelo. Pois, soluciona este problema, Antón, por que non adicas ti unhas verbas a Karl Starfelt en xeral e o partido de hoxe? Bueno, a min pareceme que unha das mellores novas deste Celta é a solidez defensiva, non? Penso que é unha das chaves desta melloría do equipo dentro desa melloría e desa solidez defensiva hai un nome que eu penso que emerxe con moitísima forza. Ese é o nome de Karl Starfelt, que, bueno, ten partidos mellores ou peores, pero en xeral está a callar unha tempada moi interesante, non? Hoxe, por exemplo, tampouco é que o PAOK tivese moitísimas ocasións ou que chegase en moitas situacións de perigo, pero cando chegaba, aí estaba Karl Starfelt, que penso que para min foi hoxe o mellor da defensa, sen, por suposto, desmerecer os demais, pero unha vez máis Karl Starfelt está a demostrar, está a amosar que é un xogador moi importante e, ademais, penso que é unha moi boa nova para este Celta, porque a solidez defensiva a ser moi importante cando chegue o intre de enfrontarse a equipos como os que xa van chegar na vindeira rolda, non? Que hai quen xa pensa que non hai nada que facer porque o Lyon ou Aston Villa son moi bons equipos, que o son, sen dúbida, pero os partidos hai que xogalos e eu penso que ter unha defensa sólida como a que está a ter o Celta nesta segunda metade da tempada, en xeral nesta tempada penso que a defensa ten mellorado moito, pois é moi importante. A min gustoume moito Starfelt hoxe, por iso alégrame que antes o destacases, non? É que fixo un partido o PAOK non tivo moita ocasión, pero porque Starfelt cortou, saltou, cabeceou, despeixou, fixo un partido moi completo sueco, que se tivese un pouquiño máis de saída xogo co balón nos pés, non? Sería un central, imperial no fútbol europeo, xa non a nivel Celta, senón no fútbol europeo en xeral. Bo partido tamén eso, é que a defensa, o triunvirato defensivo, Marcos Alonso, Karl Starfelt e Javi Rodríguez está funcionando moi ben, cada un coas súas cousas, non? Porque Marcos Alonso, pois un xogador que abre moi bo, ten un moi bo pé, abre moi bons pases, tanto para a carreira como o Mingueza o que xogue na banda esquerda. E logo Javi Rodríguez, que está mellorando a nivel físico, tamén ten un mellor pé que o central sueco, é un tridente defensivo que está funcionando moi ben, está chegando no seu mellor momento, creo que por parte dos tres, a esta recta final da tempada.
Sí, sí, estou moi de acordo bueno, para min é un dos xogadores a salientar hoxe, como é tamén Carreira, Joaquín, porque creo que Carreira tamén fixo un partido interesante, xa digo, sen ser un partido magnífico do Celta, sí que houve xogadores que sen dúbida hai que salientar. Sí, sí, dende logo, Carreira, eu non sei cantos kilómetros fixo hoxe, pero tanto Carreira como Javi Rueda son carrileiros longuísimos, baixan ata área propia e atacan ata área rival, o box to box, pero pero a nivel extremo, non? Xa non é box to box da frontal de área, é line to line, xa é o seguinte nivel. Porque a veces sí, Carreira estaba cubrindo o extremo e na seguinte xogada pues estaba dando desmarques pegado a liña de fondo da portería rival. Moi bo partido de Carreira, xogando o pé cambiado. Eu creo permíteme decir que eu creo que non tiña moi ben estudado a Carreira, porque sempre lle cubrían a esquerda e tiña un recorte moi fácil á dereita. Fixeime no partido de que Carreira, por exemplo, no gol do Celta, de feito, el fai unha xogada que fai o amago de ir a liña de fondo, recorta, pasa o balón a perna dominante á dereita e pasa a Borja, e Borja bueno, da asistencia a Villiers, que define dese xeito tan espectacular. Pero esa xogada de Carreira a fixo 10 ou 15 veces sabes, en lugar de irse en liña de fondo, pois cambiar o balón, abrir co pé dereito o pase sinxelo. Esa o medio, o Borja, ou quen estivese por ali. Pero sí, gran partido de Sergio Carreira, que non fai tanto tempo era un xogador que estaba fora do radar do Celta. Lembremos que Sergio Carreira pasou moitos anos con laterais, imos a deixar discutibles no Celta, xogando moitos minutos, cedido pues, no Albacete, cedido no Villarreal B. Lembras, tía, Carreira no Villarreal B, Antón? Pero bueno. Pois sí, pero precisamente por iso, Joaquín, eu sempre digo que cos canteiráns hai que ter paciencia, pero nos dous sentidos, non subilos demasiado, nin tampouco criticalos demasiado, porque son xogadores que evidentemente están a formarse, van ter altibaixos como todos os xogadores, pero quizáis ainda máis porque están a formarse precisamente, e non hai que nin enterralos, nin subilos aos ceos tan rapidamente. Eu sempre penso que a mesura, cando falamos de canteiráns, é moi importante, pero a mesura precisamente é o que brilla pola súa ausencia, non no fútbol e no deporte en xeral. Totalmente, sí. Agora xa estamos pensando en que Miguel Román vai ser o centrocampista de moda Sí, xa falan do Atlético de Madrid, do representante, falando co AS, co Marca, etc. Ese tipo de cousas eu non as entendo realmente. Bueno, a ver, os representantes teñen que conseguir pois cartos para os xogadores. Non digo que queira marchar, pero digo que pois o mellor se ti estás dando unhas roldas por aí e tal, e ves que ven o pois non ten nin que vir ao Madrid ou tal, con que vexa. Eu lín hoxe que estaba o Tottenham Hotspur. Estábamos os xogadores do Tottenham embalaídos e tal. Pois bueno, se pos un pouco de presión e tal, que ao final é moi complicado, non? Se o xogador solo o único que pensa en cartos, vai marchar a Premier League ou a Arabia. Pero quero decir, pois que se en lugar de 2 non as cas 3 en Vigo, pois mellor que mellor. Tamén o entendo, pero bueno, hai que ter mesura, hai que entender que os xogadores pois teñen picos de forma e que son poucos elexidos, non todo o mundo pode ser Iago Aspas, non? Para poñelo en termos celtistas. A maioría dos xogadores teñen tempadas ou momentos da tempada pois que están nun pico de forma e todo sae de cara, e momentos en que todo custa, cometes erros e a confianza ou o físico non permiten que xogues o teu mellor nivel, é completamente normal. Pero bueno, sí, un pouco de mesura sempre ben. Pero bueno, o importante, dende logo, é lembrar que o Celta está en oitavos, que está entre os 16 mellores equipos da Europa League, é realmente dun xeito ben merecido, porque a min dame a sensación de que unha das áncoras
deste Celta de Giraldez desta tempada 2025-2026 é precisamente o traballo que o Celta ten feito e a participación que o Celta está a completar en Europa. Penso que realmente é unha das cousas que están levando o equipo cara arriba, en certo sentido, porque falábamos de que había que disfrutar da Europa League se as cousas van ben na Liga, pero eu penso, estou comezando a pensar que as dúas cousas van da man, non? Cando o Celta está a xogar ben en Europa, está a conseguir resultados en Europa, pois na Liga tamén consigue resultados mesmo en partidos nos que tampouco xoga de maravilla, non? Pero sí é certo que a tempada deste Celta, deixando a un lado a Copa, pois é unha tempada que ten visos de ser memorable, non necesariamente porque se gañen cousas ou cousas así, senón pois polos resultados, polo lonxe que o equipo está a chegar en Europa, bueno, pola posibilidade de soñar, non? Porque iso sí que non lo quita ninguén, saber que o Celta ten alo menos 2 partidos máis e ademais contra un de 2 equipos moi interesantes e de grande calidade en Europa, e iso realmente ten que ser unha festa pro celtismo, porque realmente os de Giraldez están pois a callar unha magnífica tempada, sobre todo a partir desta clasificación europea para os playoffs e agora de ter pasado de rolda e estar entre os 16 mellores. Sí, totalmente. A verdade é que a Europa League sempre foi, excepto o infame día do Ferencváros, o do Ludogorets, perdón. Sí. Do Ludogorets. Que difícil de dicir iso, de Ludogorets. É difícil de decir Ludogorets, sí. O Ferencváros pasou de ronda, por certo. Sí, o Ludogorets xa estaba fora. Pois sí, menos ese día que non sei, bueno, que as cousas pois torcéronse, porque, bueno, ás veces está ben rotar, pero hai posicións que é mellor pois asegurar as cousas. Foi unha boa participación europea, xa pase o que pase, chegar a octavos. A min baixame moito o suflé, baixame moito a moral este tipo de sorteo. Porque non, se mañán, tú imagina, pois mañá, pois non sei que hora será o sorteo. O sorteo será pois ás 2 da tarde, 12. Bueno, pero imagina estar ese momento, bueno, ali en Tennessee, pois será pois cedo pola mañá. Sí, pola mañá, cando me erga, claro, prácticamente saberemos. Despertar e non saber se pode tocar pois o Aston Villa ou eu non sei, ou calquera, non sei, para min era máis bonito cando era ou neses intres en que é puro sorteo, non? Como a fase de grupos. Como, se alguén non o sabe, non? Antón falaba de dous moi bons equipos que poden ser os rivais do Celta. Estamos a falar do Aston Villa, de Birmingham, terceiro clasificado na Premier League, un equipo que adestrado por Unai Emery cun presuposto titánico, cun plantel longo, un plantel de moita calidade, moi físico, e que en principio debería pasar por enriba do Celta de Vigo a nivel no papel, non? Digamos, por físico, por experiencia europea, por todo, o sea, prácticamente o coco da Europa League, co maior favorito a gañar. E ademais a 2 partidos, claro. Pois sería unha opción que comentábamos bueno, antes de comenzar a gravar. O Olympique de Lyon, un equipo sorprendente, un equipo que estivo a piques, pero vamos, estivo de feito durante uns días antes de que comezase a tempada, descendido a segunda división por impagos, por líos coa Federación Francesa, salvou pois nos despachos o seu descenso e agora está coaxando unha tempada moi digna, facendo grandes partidos en Europa, con xogadores moi xoves e interesantes. Parece que ven como uns 12 partidos consecutivos xa non lembro, porque o Lingo esta tarde non sei se sen perder ou gañando 12 partidos, que o cual sería unha locura. Ten que ser sen perder, por lo tanto. Pero, bueno, dous equipos que en principio no que o Celta
terá o papel de underdog, non? Terá o papel de equipo que non é o favorito, do equipo que sería unha sorpresa que pasara. Non sei, Antón, se os meus argumentos convenceron. Estás convencido de que queres o Lyon ou sigues apostando polo romanticismo do fútbol inglés? No, a ver, sabendo que os dous equipos son complicados, evidentemente, a min gustame moito o fútbol inglés, gustame sempre que o Celta teña a oportunidade de xogar contra un equipo inglés. Ademais, eu teño esa magnífica lembranza de ter sido traductor do Arsenal cando xogou o Arsenal en Vigo na Champions League. A min son moi anglófilo nese sentido, e sobre todo nos deportes moitísimo, teño que recoñecelo. Pero, evidentemente, entre eses dous equipos, os dous moi difíciles, penso que o equipo francés sería un pouco menos difícil, non? O Lyon, sendo un moi bo equipo, con moi bons resultados, se teño que elixir un dos dous, eu penso que elixiría o Lyon coa cabeza, non? Co corazón, porque me gusta o fútbol inglés, sería o Aston Villa, pero considero o máis difícil. Supoño que ti estás de acordo con iso. Hai que preguntar a quen este a escoitar isto cal deses dous equipos preferides e por qué e que opcións pensades que ten o Celta para pasar de rolda e estar nos cuartos de final. Pois eu fíxate que o Lyon non o teño tan controlado, pero do Aston Villa sí que vin 2 ou 3 partidos esta tempada. E ten un moi bo equipo, a verdade. A verdade que, por suposto, non son dos que din que se toca Aston Villa, xa estamos... Non, creo que ten posibilidades e tal, pero bueno, se comezamos no punto de que o porteiro, o que xoga vamos, quero dir, o porteiro da selección campeona do mundo está xogando no Aston Villa, o Dibu Martínez, e xogadores de moitísima calidade. Bo adestrador tamén. O adestrador é unha barbaridade tamén. Entón, eso xa falaremos cando o sorteo, cando a sorte este botada, pero bueno, eu só quero decir que prefiro enfrontarme ao Aston Villa nuns hipotéticos octavos que nunha final. Porque nunha final... Sí, porque ahora están pelexando polo terceiro posto da Premier. Pero por que a final ou porque a 2 partidos? Non, tamén é certo que 2 partidos non axuda, non? Claro. O equipo pequeno, entre comillas, sempre quere xogar, se o partido pode durar un minuto, mellor. Non, pero porque prefírome que o Aston Villa, quizáis, o nivel de intensidade, imagina que o Aston Villa só se entrar na Champions na final da Europa League. Pois vais a ir con unha intensidade, unha concentración que non ao mellor non ten nuns octavos en marzo, que ao mellor está pensando no terceiro posto, ou tú imagina que xogas en Europa League os xoves e o sábado tes que xogar o domingo tes que xogar contra o Manchester City pola terceira plaza. Que cuidado, son moita intensidade neses días. Entón, xa veremos que pasa. Son dous equipos que en principio son favoritos. O Aston Villa, eu creo que claro favorito, e o Lyon favorito frente ao Celta, pero un Celta que está eu creo que encaixando as pezas, que está mellorando. Eu creo que tanto a nivel de xogo como a nivel de competitividade podemos chegar ao mes de marzo nun moi bo nivel. Claro, é que iso é importante o que dis, Joaquín, non para pensar que o Celta vai pasar ou non pasar, pero sí porque a análise pasa tamén por iso, polas dinámicas do equipo, non? A idea de que cando o Celta xogou en Alemanha ou cando xogou contra o Boloña, pues evidentemente eses dous equipos estaban por riba do Celta, non? Quedou bastante claro nos dous partidos, pero ese Celta o mellor non é o mesmo Celta de agora, non? Entón, pois hai que presentarse neses partidos fronte xa sexa o equipo francés ou o equipo inglés pois coas esperanzas intactas, coas ganas anovadas por estar inda vivos nunha competición moi difícil, porque sen dúbida para min a Europa League evidentemente é máis difícil que a Conference League, e o Celta está a facer unha moi boa participación, un moi bo papel
nesta Europa League. Entón, bueno, pois son partidos que hai que xogalos, pero se a min me preguntan prefires Lyon ou prefires Aston Villa, penso que coa cabeza eu elixiría o Lyon. E o mellor despois o Lyon nos mete 5, pero iso non ten nada que ver. En principio, sobre o papel, eu diría Lyon antes de Aston Villa, aunque o equipo inglés sempre me interesa máis dende un punto de vista futbolístico. Sí. Bueno, é o que hai agora. Xa no papel, económicamente, o Celta xa ten unha plusvalía da Europa League. O Celta, o presuposto, a expectativa que tiña o Celta era chegar hasta a rolda de playoffs. Agora xa o superamos. E que isto é tamén unha das... se queremos evolucionar e desarrollar e olvidarnos do famoso límite financiero, bueno, do límite salarial... No, iso non nos íbamos esquecer, porque iso sempre o meten polo medio, Joaquín, iso non. Sempre, iso é tremendo. Cada ano temos que vender por 40 millóns, vamos, da igual o que facemos. En fin, bueno, non, pero eu creo que o Celta tamén a nivel... tal como se está dando a tempada, eu se imagina, entón, unha boa participación en Europa League, que xa fixemos, e unha nova clasificación europea. Eso pode, pois, se mantemos este nivel 2-3 anos, pode levar o Celta ao seguinte nivel, a nivel económico, porque o vemos con equipos como o Betis, por exemplo, que non fai tanto tempo que o Betis estaba por debaixo do Celta, a nivel, quero decir... non dun tramos 4 ou 5 anos no que o Celta era máis equipo que o Betis. Sí, claro. Pois o Betis adiantounos, a Real Sociedade adiantounos no pasado e tal, e agora pois pode haber un cambio de xerarquías na Liga. En ese cambio de xerarquías no que o Valencia, o Sevilla están moi frouxos, o Athletic Club e a Real Sociedade parece que están baixando un pouquiño, ainda que son equipos que todavía eu sitúo na xerarquía da Liga, que contando os 3 últimos anos por enriba do Celta, pois o Celta poden, con un proxecto Giraldez e con unhas clasificacións europeas nos próximos anos, pois afianzarse como un dos proxectos ou un dos equipos máis atractivos da Liga, con todo o que eso... vamos, leva consigo de atraer a máis xogadores, de seguir apostando por Claudio, de non ter que vender a Miguel Román o verán que ven a carreira e tal, que oxalá o gallá que iso que este bo resultado pois reduzca as penurias do Celta nos despachos, ainda que como moitos sospeitamos e moitos din directamente, ás veces parece que o económico prima sobre o deportivo. E para min este ano, se seguimos nesta liña, ten que ser o ano no que o Celta se centre e ocupe eses socos que están quedando libres na Liga como un equipo, digamos, da mitade alta da táboa, que, por suposto, se o Valencia e Sevilla parece que non opositan a eles, algún outro equipo ten que ocupar esa posición. Sí, eu agardo que se faga unha aposta finalmente polo aspecto deportivo, non? Porque, dende logo, o adestrador mereceo, o proxecto pode afianzarse dun xeito importante se fai, dende logo, o Celta está a amosar esta tempada, tanto en Liga como en Europa League, que realmente está á altura. Sobre todo, xa digo, nesta segunda metade da tempada eu estaba a desfrutar moito co Celta mesmo, pois en partidos que non se gañan, non? Por suposto, hai partidos mellores e peores, pero eu criticaba moito o xogo do Celta no comezo da tempada. Tiña as miñas razóns entón, pero agora, nestes intres, é evidente que o Celta mellorou enormemente e o equipo ten unha confianza que non tiña antes e xoga moito mellor. Outra cousa é que se gañen os partidos sempre ou non se gañen, que haxa xente arriba que sexa quen de marcar goles e que non haxa que crear 50 ocasións para meter un gol. Pero, bueno, dende logo que o xogo sí que mellorou, bueno, sempre decimos lo mesmo, pero Claudio ten unha importancia enorme niso, o equipo está realmente enchufado, e penso que esta clasificación para a vindeira rolda pros oitavos de final pois vai ser ainda máis importante nese aspecto anímico. Joaquín, algún comentario máis para rematar a conversa, porque, bueno, estamos xa perto da
hora de grabación. Sempre é un placer conversar contigo, pero xa estamos, polo que vexo, bastante por riba das 12 da noite aí en Suecia, non? Bueno, sí, xa falaremos máis adiante nas próximas emisións, nos próximos partidos. Eu creo que agora veñen un par de Barcelestes europeos moi interesantes, preparando a previa, pois xa veremos contra Lyon ou contra Aston Villa. Bueno, nada, que un día para celebrar, un día para festexar que o Celta cumpriu un obxectivo da tempada. Non é o obxectivo final, non é unha celebración, vamos, eufórica, pero é unha celebración xusta e un día de ledicia que todos merecíamos. Como comentabas tú, a importancia de Claudio, eu creo que se queremos ou se o noso obxectivo é, pois, eso, afianzar o proxecto, facer algo bonito, crear un clube con identidade, crear un clube que nos do que estar orgullosos, competir no último instante, pois o último objetivo pois sería pois a chegar a fases moi avanzadas pois de Europa League este ano, de Copa del Rei nos anos que ven, do que sexa. Pois pasa por esta comunión que temos agora mesmo, balaídos, plantel, xogadores, o banquiño, o adestradores, corpo técnico, todo a dirección, incluso a directiva, agora que Antonio non está escoitando. Non sabes se está escoitando, mellor escoita, Sí. No, pero eu vexo que todo o mundo está remando na mesma dirección. Eu creo que eso é importante. A min hoxe eu veía a previa en Balaídos, vía esa Oliveira dos Cenanos, vía esos banderíns, vía esa xente coas bufandas, vía esa nena de 6 anos cantando himno, vía ese avó de 85 coa bufanda do Eurocelta, do vai tía saber cando. Non creo que fose do 70, pero dos 90 podería ser, sí. Emocioneime, sentíme moi orgulloso e moi representado polo Celta, que xa non te vou explicar nada, que levas ti máis tempo fora que eu, pero estes intres de celtismo, estes intres de representación, de afouteza, de orgullo, son cousas que non imos deixar atrás e que manteránnos por sempre unidos a Vigo, no Xorixe, o Celta e a nosa familia, por suposto. E que ademais o ambiente é excepcional, é algo que, bueno, pois dende hai moitos anos non teño a oportunidade de experimentar en persoa. Bueno, pois xa chegará un momento, pero dende logo alégrame moito ver o azul celeste no estadio, a xente a cantar ese himno do centenario, a cantar a Rianxeira cando se canta a Rianxeira, e que é o que realmente fai especial esa experiencia, non, de ver o Celta en directo en Balaídos, escoitar, por exemplo, o comentarista en lingua inglesa dicir que o Celta é un equipo que xoga un impressive football, pois é algo maravilloso, porque realmente o Celta, tanto se nos tivésemos quedado en Vigo como no noso caso que non estamos aí, eu que levo pois un cuarto de siglo prácticamente en Tennessee, pois o Celta é unha das liñas de conexión máis importantes, os amigos, a familia, o Celta e algunhas cousas máis, pero o Celta está aí na parte central, non? E ademais é algo que penso que co paso do tempo ainda se fai máis forte, a lo menos no meu caso é así. A miña muller mesmo me di, cada ano que pasa tes ainda máis interés no Celta, estás máis metido na actualidade do equipo, pero bueno, é un xeito de estar e non o di como unha crítica, di porque ela se dá conta diso, non? Pero é algo, penso que é moi importante como conexión coas raíces, non? Conexión co deporte que máis interesa, que é a min o que máis me interesa é o Celta,
nesta época de total mercantilización. Quedan cousas por aí que son as que fan precisamente posible esa comercialización e mercantilización, non? Que identidade de Celta. Se o fútbol sirve para algo, é para isto, para comunidade, identidade, identificación, é que para min isto, vamos, é o sentido do fútbol, é o sentido de involucrarte, pois, que a xente quera frivolizar, non? Pois onte tipos correndo detrás dun balón. Bueno, hai máis que iso no fútbol. Hai moita emoción, moita comunidade no celtismo, e para nós significa algo especial, non? Estando dende fora. Pero bueno, sí, hoxe é día para celebrar, e o gallá que fagamos moitos máis especiais europeos, porque eso significaría que o celtismo, que a cidade de Vigo, e que nós pues, estaremos vivendo cousas moi bonitas. Pois con esas reflexións, Joaquín, cando chegamos a hora, os 60 minutos de grabación, pechamos este Bar Celeste Live, Real Club Celta de Vigo 1, PAOK de Salónica 0, no total, o que din en inglés o aggregate, 3-1 pro Celta, e o Celta en oitavos de final da Europa League, onde terá que enfrontarse o Lyon ou o Aston Villa. Xa veremos contra quen, pero ali estaremos para seguir o Real Club Celta de Vigo. Joaquín, moitísimas grazas por ter pasado estes minutos a conversar comigo aquí no Bar Celeste, en YouTube e, por suposto, en todas as demás plataformas nas que podedes escoitar o programa. Grazas, Joaquín, imos dar ese berro celeste. Penso que nesta ocasión será mellor que ti deixes o balón botando e eu aquí, que son ainda pouco máis das 5 da tarde, pois podo berrar sen problema algún. Pero de todo o corazón, Joaquín, moitas grazas por estar unha vez máis aí ao outro lado da liña. Nada, todos xa sabes que para min falar contigo, falar con un amigo, eu disfruto moito de conversar contigo, e pois se podemos gravar será algo como un vídeo, e ter esta magnífica comunidade para min é unha ledicia. Pois sí, podemos desvelar xa que fun ao coche, estou aquí encerrado no coche. Sí, estás no coche, efectivamente. Non facer ruido na casa, pero sí, vouche como Borja Iglesias, vouche deixar o balón de cara e ti tes que definir, ti verás se faz como Viliot ou es máis de reventar e que vaya para dentro. Pois imos facelo, tentarei ser como Viliot, pero non é sinxelo, porque mira que fixo un remate absolutamente impresionante. Bueno, a audiencia que está aí afora, que deixe nos comentarios a súa visión sobre o partido, que vos pareceu, que xogadores destacades, que agardades neses oitavos de final, cal dos dous equipos preferides, o inglés ou o francés. Bueno, nos, por suposto, respostaremos como sempre facemos nos comentarios. Xa estou preparado, Joaquín, cando queiras. Como sempre, o de sempre. Hola, Celta! A pola Europa League!